Boas, feirantes, son Pío Quintas, teño 29 anos, veño desde Ourense, son membro da Real Banda de Gaitas, este é o edificio da Escola de Gaitas da Diputación de Ourense, e como na banda estamos acostumados aos campeonatos e aos concursos, quero me presentar para facer a mellor tapa de polvo a feira de toda Galicia. Ti chegas pisando forte, Hombre, hai que facelo. Xa creas moitas expectativas. Vas facer Vais a intentar. a mellor ración de polvo. Sí, de Galicia inteira. De Galicia inteira, non de feirantes xa. Non, de feirantes non. De Galicia. Mira, eu teño entendido que ti tocas nunha banda. Sí, na Real Banda de Gaitas da Diputación de Ourense. E non trouxeche la gaita? Non, son un percusionista. Home, xa que estamos aquí nunha Para amenizar feira... un pouco, non? Xa que estamos nunha feira, terías que tocar tamén. Claro, a próxima. Teño que ganar e despois a Vale, buscar a gaita. se pasas a final e trae la gaita, Eso, intentaremoslo. Vale, pois veña, imos a ir co concurso, co sorteo. Paco ou Amador? Amador, Quen que quere está ir? lá. Amador? Pois Pois veña. A ver... Remexo así un pouco, doulle unhas voltas... Sin mirar. Sen mirar... Laranxa ou verde? Non sei cal tocou. Laranxa! Pois con Cris. Imos ver o vídeo de Cristina. Boas, son Cristina. Vivo polo Morrazo, un pequeno paraíso da provincia de Pontevedra. Os meus gustos abarcan un campo moi amplio. A saber, me gusta a familia, os amigos, a música, os furanchos, a festa, comer, os pasariños, o café, o mar, e rir con toda. Dixen festa. Considero esencial o sentido do humor. Os outros 5 tamén, claro. Pero neste programa, sobre todo, hai que centrarse nun. No do gusto, non si? A cociña non se me dá mal de todo, entonces, a ver que pasa. A ver se damos feito. Saúdos. Cristina, fixeches aí unha enumeración de gústame isto, o outro, os paxariños. Os paxariños. Sí. Pero como os paxariños? Eres coleccionista de paxaros? Non, pero a que non te gustan os pasariños? O sea, levantarse, escuitar os pasariños, os melriños, os canarios, o sea, a todo mundo lle gusta. Ah, vale. Ou prefires estar ao lado dunha autopista sentindo... Non. Eu prefiro paxariños tamén. Ande vai parar. Igual que a ti. O polvo como se che dá? Bueno, se nos dá ben. A Amador e máis a mí se nos dá de maravilla. Ti tranquila, que Amador vai te axudar un montón, verdade, Amador? Vamos, por lo menos intentalo a que o faga o mellor posible. Claro que sí. Continuamos co sorteo, que xa non hai nada que sortear. Paco, Collela nada máis. xa está todo decidido, mira, xa cho digo eu, tocouche, o verde. Pois imos ver o noso concursante do equipo verde. Moi ben. Maruxa, son de Cazás. Estou limpando nas cortes, pero a mí isto non vai nada. Bueno, non me vai traballo ningún. Eu son máis de andar por aí, facendo cestos, tomando café coas amigas. Son máis assim. Os programas de televisión, por iso me apuntei a este. Porque dixen, este pode ser un programa. Eu sei que me van criticar. Pero a mí se me critican, écheme igual. Se me dieran unha paga, e vos todos. Porque mira, iso, conoces xente, pásalo ben, tomas un café, volves para a casa. Mira, o traballo embrutece muchísimo. Eu son máis de cuerdas, a televisión se me chaman de outro programa, volvo. Maruxa, ti gustache moito falar a cámara, Porque tiñas un rollo... É que pa un día que acollo, chupo, toda para min. Moi ben. Pois aquí en Feirantes tamén podes chupar cámara, Pois está. Eu vouche facer un montón de preguntas, así que ti, contanos. Subimos a pasarlo ben e nada máis. Bueno, a facer o polvo, non? Bueno, pero... Non che vai facer Paco, Tocoume un bon axudante, entonces penso que aí vai salir bandera. Paco é o mestre axudante, pero non o vai facer el, que Bueno, que facer ti. cunha persona así ao lado tamén se colle serenidade. Sí, as cousas van mellor. Van moito mellor. Van moito mellor, Logo, pero nerviosa non estás, non? Ai, non. Non? Non. Ai, a ver... Eu non sei o que son os nervios. Xa estou escoitando eu un ruido, aquí un pouco raro. Ai, que non me dou... Tara!